Y hoy vamos a hablar acerca da asociación ou agrupación cultural Avantar e temos a Darío Rodríguez, que é un dos membros, que nos ven contar un pouco acerca das actividades que van a realizar ao largo deste mes. Coméntanos un pouco de a presentación do roteiro Manuel María. Ben, o roteiro Manuel María é unha actividade consolidada dentro da parrilla de iniciativas anuais da Agrupación Cultural Avantar. Consiste nunha exaltación da obra O Cantigueiro do Orfillón de Manuel María. Hai que lembrar que Manuel María foi un literato, unha persoa moi ben sellado ao Carballiño, non era desta comarca, pero tiñalle moita querencia a estas terras, e de feito o seu libro O Cantigueiro do Orfillón pois é unha, como digo, é unha descripción da comarca dende o sentimento. Hai diferentes puntos da Bisbarra e tamén da propia vila do Carballiño, como a Igrexa da Veracruz, como é a Praza Maior, como é a Fonte do Concello, como é a Fonte de Flores. Eran lugares que a él pois lle motivaban moito e que son o eixe central da súa obra Cantigueiro do Orfillón, sobre a cal pois se desenrola pois o roteiro destes próximos días. Ides ter algunhas actividades ao longo desta semana, o xoves 21 e o mércores 20, contanos un pouco quen vai participar e que é o que podemos disfrutar eses días. Ben, o día 20, pois o roteiro está centrado pois nos escolares da primaria. É unha actividade basicamente educativa, didáctica para os centros de ensino. O día seguinte pois está enfocado pois a alumnado da ESO. Resumidas contas, hai un persoeiro que se encarga de guiar o grupo por diferentes fitos, non todos porque senón se faría moi longo, pero pois o máis esenciais, e en cada fito pois cada centro pois xa ten preparado unha actividade, ou ben lee un poema ou ben musicaliza unha das letras, fai unha pequena performance ben sellada pois a temática de cada fito, e ese persoeiro pois vai guiando ao grupo. Pois a dinámica ven sendo case igual ao mércores e ao xoves. Hai unha diferencia porque o xoves está centrado pois en alumnado un poquinho máis maior. Entonces, pois digamos que a metodoloxía pois é un poquinho máis diferente. E o xoves contamos con música en directo, con música tradicional, ven un gaiteiro para darlle un poquinho máis pois de realce pois á actividade. Os colexios, xa sabedes que colexios van participar? Sí, ainda non o temos demasiado claro, pero cando enviemos a nota de prensa xa lo vamos a comentar. E tamén ides ter outra actividade que é esa foliada o sábado 23 de maio aquí no Carballiño. Levades moitos anos xa tamén con ela, máis de 9 anos, creo, máis ou menos, non? Coméntanos así un pouquiño que vai haber o día 23 de maio, que podemos disfrutar no Carballiño. Ben, o día 23 pois é a gran, digamos, estourido de música tradicional, de cultura da terra. Levamos xa bastantes anos, sobre 9 edicións, e a foliada foi cambiando moito, foi crecendo, foi cambiando, e de feito este ano temos unha novidade interesante que é un concerto previo de un grupo que está moi vinculado a min en particular e a Agrupación Cultural Avantar tamén, que é o grupo Perfusión Afroliada, que fan unha música, unha mestura de ritmos africanos con música de raíz galega. É moi interesante, é moi curioso, haberá ver a percusión africana, os tambores africanos xunto pois cunha zanfona ou unha gaita, e ao mesmo tempo con danzas tribais, pois a verdade é que pois é un momento pois bastante singular. Eso como previo, despois xa... Isto vai ser ás 19 horas no Anfiteatro da Veracruz. Perfecto. E ás 20:30 comeza a propia foliada, que é un percorrido por unha serie de establecementos, co cal lle estamos moi agradecidos, por suposto, de que nos axuden nesta iniciativa, igual que o Concello do Carballiño e os medios de comunicación, neste caso en concreto a televisión, por darnos un poquinho de altofalante para falar da actividade,
Pois eso, percorreremos diferentes establecementos da vila, empezaremos ás 20:30 no Pendello, aquí moi perto da Veracruz, e despois iremos a toda unha serie de locais como o Bar Paco, o Bar Gelo, o Bar As Comarcas, O Casino. Bar O Casino, e para rematar xa, pois fin de festa na adega, na bodega, no barrio de Flores. Quen pode participar? Xa está cerrado o cupo, poden vir máis grupos, bailadores, quen pode achegarse? Non hai que facer unha inscripción como tal, hai que aparecer nos puntos, non cabe dúbida que de todos os xeitos nós xa temos algúns grupos xa, digamos, apalabrados, non? Como poden ser os tarabelos de Esqueirón, do Sabiñao, de Lugo, Banda de Gaitas do Irixo, estos compañeros e amigos de perfusión que tamén participan, e ademais vai haber moita xente individual. Vai haber moitísima xente, tanto da comarca do Ribeiro como do Carballiño, que vai haber bailadoras, pandereteiras, gaiteiros, percusionistas, pois aparecen, e chega un momento en que é moi bonito porque tocamos todos contra todos. É un poquinho, como digo eu, unha improvisación un pouco organizada, non? Con unha flexibilidade, pero bueno, creo que tú xa tes estado en algunha... No ano pasado. En algunha ocasión e sabes un pouco pois de que vai, non? Estarei tamén. Bueno, eso esperemos, pasamos lista. Non? A verdade é que é algo moi de confraternización, pois coñeces moita xente, igual hai xente que hasta nin solamente ves un par de veces o ano, e unha desas veces é na foliada, o 23 de maio nesta ocasión, non? E bueno, estamos moi contentos, vai vir xente de Baiona, vai vir xente de algúns puntos, posiblemente tamén veñan da zona de Ponte Caldelas, xeito individual, pois que se suman, que tocan a bandereta, e tal. Cóstanos tamén que, bueno, posiblemente hoxe por hoxe, pois o músico máis internacional que temos, que é Isidro Vidal, estará por ali. Sí, e ademais iso que iba a traer pois ao seu alumnado, que non é pouco. Entón, bueno, pois entre unha cousa e outra, pois eu creo que imos a xuntar pois uns cuantos aficionados que queremos a música tradicional. Mais ou menos canta xente creedes que pode chegar este ano? Comparado cos anos anteriores, que ha habido moitísima xente por o Carballiño ese día. Pues eu creo que en un momento dado solamente creo que o ano pasado coido que en un momento dado contarías casi 75, casi 80 persoas nun momento dado, E bueno, a xente chamalle moita atención, pois aparecen os gaiteiros ali, pois na rúa principal, entonces claro, a xente no local, a xente chamalle moito a atención, non? Pois que pasa, non? Pois é a foliada, que unha actividade xa, pois eso, moi tradicional dentro do que é a programación de Avantar. Pois vamos a volver a repetir, sábado 23 de maio, ás 19 horas comeza con ese concerto, e despois ás 20:30 a apertura da foliada, a partir de o Pendello para xente que quera achegarse e comezar aí a festa. Sí, é verdade, un convite fraternal a todos e todas que queirades vir, estamos todos abertos, é absolutamente gratuito, aínda que non foi falla que tampouco traer un instrumento, home, se o hai, pois mellor, pois se non o hai, pois tamén chegarse ali, cantar, facer os ritmos, bailar, ver, creo porque é moi... É unha das actividades que a mí personalmente pois me gusta moito, e creo que a meirande parte dos asistentes pois tamén disfrutan, e bueno, esperamos que este ano pois o tempo pois tamén nos axude un pouquiño, e vervos a todos ali o día 23, primeiro no concerto e despois xa no percorrido da foliada. Solamente decir que tamén é unha boa forma de conocer instrumentos musicais que moitas veces non sabemos que se poden tocar. Sí. Que chega cada xente con algún instrumento que dices, isto como se toca. Sí, pero exemplo, falando de eso, no concerto, vai haber un instrumento que moi poucas veces, digamos, aparece nun concerto, que lle chaman unha alboca. É un instrumento de vento.
Tamén vai aparecer unha zanfona máis coñecida zanfona, pero que tampouco é que sexa un instrumento que se utilice moito no que é a música tradicional de cantos de taberna, non. Entonces, pois no concerto, pois tamén, e aparte esa mestura moi curiosa, cos tambores africanos, cos seus ritmos, bueno, sí, o que dices tú, tamén lúdico, festa, pero ao mesmo tempo pois tamén pode ser, pois ten unha componente didáctica, non? De sempre se aprendes algo novo. Pois ímonos quedar coas ganas de chegar aquel día e poder disfrutar desta música. Moitísimas gracias, Darío, por hacernos a invitación e tamén a Agrupación Cultural Levantar por estos actividades que nos ofrecen. Moitas grazas a vos. Hasta logo.